Hola, bienvenidos un día más a esta sección de entrevistas de Atlántico TV. Os acompáñanos, Leticia Costas. Hola, ¿qué tal? Hola, Bienvenida como encantada. siempre. Gracias. Que esta vez venga a hablarnos de algo muy especial, do Hematofesti. Bueno, cuéntanos, ¿qué es do Hematofesti? Que es muy ambicioso además, ¿eh? Sí, o Hematofesti, un festival de literatura infantil, de humor, que puxemos en marcha, vai ser aquí, ter lugar aquí, na cidade de Vigo, do día 6 o 10 de novembro, é dicir, dentro duns días, un festival de literatura infantil e humor que nace coa intención de homenaxear o hematocrítico, de poñer en valor o seu legado e tamén os valores que para él eran importantes na súa vida. Porque Hematocrítico, bueno, faleceu repentinamente hai un ano, pero o seu legado segue aquí, ¿no? Todo o que fixo se vai a poder ver de certo xeito nestos 6 días. Efectivamente, isto naceu porque no mes de outubro de 2023 Alberto Vázquez, o ilustrador e director de cine de animación, Miguel e Maiseu fomos a Italia a un festival de literatura infantil e Alberto díxonos: tendes que facer un festival de literatura infantil en Galicia porque levades tantos anos establecendo unha rede de contactos e demais, que bonito darlle á sociedade, entregarlle, ¿no?, un pouco do que ides recollendo por aí. E volvemos para Galicia coa intención de organizar un festival de literatura infantil. Que sucede? Que a finais de novembro pasa o que pasa, e despois de superar eses primeiros momentos de shock, Alberto e Maiseu falamos e decidimos continuar co festival, pero dándolle unha volta. É dicir, non só organizar un festival de literatura infantil e ilustración, sino facer un festival arredor da figura de Miguel, de Hemato, e que recollese o que foi para él, o que foron os pilares da súa vida: literatura infantil, o humor e tamén a música, que era a súa paixón. Porque vai a haber música, vai a estar a Amaral, van a estar un montón de xente, ¿no? Como chega ese momento en que chamas a xente e se prestan a vir a colaborar nesto? Iso foi tremendo. Alberto e Maiseu falábamos estes días de que isto foi como cando organizas unha festa en petit comité na túa casa, invitas a 5, 6, 7 amigos e de súpeto empeza a chegar xente ou a chamar: que eu quero ir, que eu tamén me apunto, que un festival alrededor da figura de Miguel, paro todo e vou. Foi así. E de súpeto, claro, vímonos que teñamos un cartelazo e dixemos, pois, imos con todo isto. E temos unha gala, homenaxe, o día 7, que onde vai estar Amaral, Pava, La Ruina, yo Crepúsculo, Lucía Aldao, comandando esa gala xunto a Nacho Vigalondo. Pues estamos moi felices, é un soño xuntar a todas esas persoas nun escenario. Pero bueno, digamos que eso sería o broche de ouro, no a gran gala, pero hai un montón de espacios, un montón de xente, un montón de actividades diferentes que van a formar parte deste Hematofesti. Sí, desenvolvese en distintos espazos da cidade de Vigo. Pareceunos tamén moi interesante mobilizar a todo o tecido ou parte do tecido comercial da cidade e tamén aproveitar diferentes espazos. Por exemplo, o mércores é a presentación do festival e vai haber un concerto de Trivitrate e vai ser no Auditorio Municipal do Concello de Vigo. Logo estamos no Auditorio Mar de Vigo con esa gala da que falamos. Logo temos toda a xornada do venres a tarde dedicada ao humor no Teatro Salesianos, con Berto Romero, Manuel Bartual, Noel Ceballos, Nus Cuevas, e logo temos o sábado na sede da Diputación Provincial de Pontevedra en Vigo. É dicir, temos a cidade copada. Bueno, o Marco, non te esquezas do Marco. O espacio gaming, xusto, sí. Gracias, o espacio gaming Nintendo. E logo todos eses obradoiros pensados para nenas e nenos, obradoiros de ilustración, varios son no Marco, de feito, tamén en librerías da cidade, libros para soñar, librería Cartabón, espacio lector Nobel do Calvario. Hai moitas empresas implicadas. Bueno, tamén hai premios, ¿no? Porque aquí hai de todo, tamén hai premios. Sí. Contanos un pouco estes premios. Hai dous premios. Un é o premio de honra Lenda do Recreo, que se lle concede a Manuel Bragado,
foi o primeiro editor de hematocrítico en Galicia e ademais é un profesional do mundo da edición, o que lle debemos moitísimo, moitas autoras e autores e o propio sistema literario galego, e é un xeito de celebralo e mostrarlle tamén a nosa gratitude por todas esas décadas entregadas a edición en Galicia. Sí, porque supoño que hai un boom de escritores en Galicia, pero os editores tamén teñen o seu papel, non? Tanto, Bragado trouxo obras clásicas da literatura juvenil e infantil para o galego, comandou coleccións tan importantes como Fora de Xogo, sempre tivo a mirada atenta e o respeto e o cuidado polos libros infantis, que mellor que celebralo no marco deste festival. E logo temos tamén o premio de álbum ilustrado Humor con H, que está aí o xurado xa deliberando, máis de 100 traballos presentados, e a persoa gañadora tamén se fará público o seu nome no marco do festival. Porque humor, o sea, se se fala de hematocrítico, creo que o humor é o primeiro, non? Sí. O primeiro que nos lembra. Sí, é o primeiro que nos ven á cabeza. O humor tamén era o motor de gran parte das obras pensadas para público infantil, e o humor non podía faltar neste festival e atravesa de adiante a atrás, sí. Bueno, este é un cabo de ano moi feliz, non? É unha cosa sí, así... Sí, extraña, pero é así. Moi extraña. É un xeito... Eu hoxe pensaba, decía, que xeito máis raro de... É que non se celebran os cabos de ano, non? Porque sí, sempre están... Bueno, son espazos para a dor, para a tristura, para a bagua... E nos realmente o que imos facer é unha festa, unha celebración, pensando na sorte, na fortuna que tivemos de que unha persoa así si compartise a súa vida con nós. Isto nace con continuidade, porque é un ano, pero continuará. Continuará 100% seguro, porque tanto as empresas e administracións colaboradoras, que sen elas tampouco podería ser isto posible, iso é que hai que dicilo así de claro. Temos xa patrocinios pensados que se nos ofreceron xa de cara á seguinte edición. Tamén temos parte da programación que non entrou neste ano porque era imposible, ou xa, necesitaríamos moitos máis días e non podíamos, porque este festival foi organizado en tempo récord. Entón xa temos cousas pensadas para 2025 e vai seguir, claro que imos continuar, imos intentar converter Galicia no foco da literatura infantil e tamén do humor. Bueno, aquí hai canteira, sí. Sodes moitos os que defendedes esa literatura infantil de calidade. Bueno, e coincidindo con todo isto, sae, contanos esta traducción de Barbaroa, de hematocrítico, esta traducción feita por ti. Sí, saíu en Nórdica, hai xa varios meses, moitos meses, Barbabuela. Esta é a primeira publicación da prestixiosa editorial nórdica en galego. Estréanse en galego con esta Barbaboa. É unha historia divertidísima, onde o humor, como non, volve estar presente, dunha avoa que chega a visitar o seu neto, e o seu neto é un pirata que se chama Barbamala, e que lle di, mira, neste barco pirata non sei se hai sitio para aboas, pero ela, que moi tenra, moi especial, e garda algún segredo, farase querer entre a tripulación. E estou moi feliz de ser a traductora deste título. É un bo libro para compartir cos fillos, non? Desde logo. E cos netos tamén. Fillos, netos e netas, sí, este Barbaboa é... Sí, dá grandes momentos de diversión. Eu lin varias veces en sesións de contos Barbaboa, sempre hai gargalladas, o sea, as nenas e nenos escachan a rir, entón super recomendable. Bueno, imos a rematar con Pele Cordeiro, ¿no? Que é a túa última novela, porque es que tes moitos frentes activos, le dice a isto. Tremendo. Tes moitos frentes. Bueno, aquí esta última novela tamén a de Caches a H, ¿no? A Hemato. Pero que agora ven con unha nova noticia, que é que inaugura os audiolibros de Xerais, non? Sí. É un xénero moi,
Muy bonito. Sí, fíxate que para mí sí, é un formato super especial que eu que conduzo moitas horas e moitos quilómetros de adiante para atrás, gústame sentirme acompañada polos audiolibros e son bastante usuaria deste formato tamén. Comentábache antes fora de cámara que eu as noites de insomnio poño audiolibros e tamén me sinto moi acompañada. E é un xeito tamén de revitalizar de novo esa pel de cordeiro que me mantivo aí nunha promoción, uns meses de promoción que foron intensísimos e agora neste outono pois sae este audiolibro que é o primeiro efectivamente que publica Xerais neste formato. Fixérono dúas profesionais da dobraxe e quedou magnífico. Ten que ser estano, non? Escoitar as túas personaxes en voz de alguén. Sí, é super especial, pero fomos varias persoas do equipo de Xerais e máis eu a Estudio 21, a primeira sesión de grabación, e saímos de ali super, super, super emocionados, porque tanto a profesional que fai a voz de Catarina da primeira parte como a profesional que fai a voz de Lola da segunda colleron o ton a primeira e eu pensaba, é que xusto isto era o que eu tiña na cabeza e o que estou escoitando agora das vosas voces, dixenlles ali, e foi super bonito. Bueno, outro día tens que volver e falamos de Pele Cordeiro porque creo que é unha novela que merece toda unha entrevista. Sí, falar con Vagar, faremos, sí, claro que sí. Pero bueno, agora nos quedamos co Hematofesti, que xa comeza o próximo mércoles, non? Sí, quedan algunhas entradas a venda para a gala, non moitas, porque están voando, algunhas tamén para a segunda sesión do Benres de Queremos Humor en Teatro Salesianos, e está todo o mundo convidado a vir a todas as actividades, que prácticamente todas son de balde, e as que non o son a precios absolutamente simbólicos, así que todo o mundo convidado o mércores a esa inauguración que será no Auditorio Municipal e que se anote todo o mundo as actividades que serán benvidos. Moi ben, pois tomamos nota. Moitísimas gracias, Leticia, por acompañarnos. Grazas, Ana.